O delegado da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, acompañado dos alcaldes de Noia e Outes, Santiago Freire e Manuel González, respectivamente, realizaron este mediodía unha visita a Ponte Nafonso. A súa visita tiña como principal finalidade anunciar a licitación das obras de reparación e posta en valor desta infraestructura por parte da Xunta de Galicia, por un importe de máis de 700.000 euros. O delegado territorial destacou que se trata dunha actuación integral para mellorar a seguridade da ponte e garantir así a súa conservación. Vamos a facer unha actuación moi importante que vai permitir poñer en valor o seu valor patrimonial. Vamos a facer unha actuación na iluminación, tanto na iluminación que mellore a seguridade vial como na iluminación monumental. Vaise cambiar o filme recuperando un aspecto máis propia dunha ponte co seu valor histórico, e tamén actuar sobre as barandillas que, como poden observar, pois tamén vai ter un diseño específico e máis acorde con esta ponte. Un aspecto este no que coincidiron tamén os dous alcaldes. Tanto Santiago Freire como Manuel González destacaron a importancia da infraestructura dun gran valor histórico, catalogado ademais como a ben patrimonial. Unha mellora significativa na seguridade viaria, pero tamén unha mellora na recuperación do seu aspecto patrimonial, no seu atractivo arquitectónico. Trasladar a nosa satisfacción, o agradecemento, e, bueno, pois vai ser, dende logo, pois se o monumento xa tiña un valor enorme en si mesmo, unha vez que ten esta actuación e que ten esta recuperación, creemos que vai ser un elemento de atracción para o turismo e para todos os nosos visitantes de primeiro nivel. As empresas interesadas en facerse con esta actuación terán de prazo ata finais deste mes de marzo para presentar as súas ofertas.